Benvidos a Todo Mal, o programa que é peor que unha patada nos collóns, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo cara para arriba. Pois tu tarado su norme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Gustouche esta entrada? Moi ben, sí. Sí? Sí, unha maravilla. Se non che gusta, poñémolo a disposición dun xuiz. Moi ben, Bueno, que tal? moi ben. Unha maravilla. Sí? Sí, Por que? porque hai que estar ben. Ah, hai que estar obligado en Sí. todo. Que foches a terapia? Sí, Sí? sí, A terapia de que túa nai? sí. Que che pasa? Pero te está ti tú na vida, que pasa? Dixera todo que sí? Sí, Ajá, eres Bien. tontísimo. sí. Si dis a todo que sí, pasan cousas boas. Dasme 50 euros? Sí. Eu polo non che dou, pero dixo que sí. Ah, eu che dicir, joder, que son tontísima, podenche pedir 1000. Sí, Máis de 1000 non creo que os teñas. sí. Pois che que rabia me está dando. Sí, verdad? Non vai comigo, Mr. Wonderful este. Sí, Pode vir o telejaito de antes, o que era tontísimo e falaba pouquísimo e deixaba falar a min todo. sí. É que é a todo que sí. Nunca quixeches unha persona que che dixera todo que sí. Hostia, pero... E agora que a tes? Ai, non nos gusta. Pero non contaba con que foras ti, joder, contaba con que fora, pues, varios casos, non? Cuidado con lo que sueñas. Mira Melody en Eurovisión. Mima, vais-me fazer larguísimo este podcast, Agora entende por que tardamos tanto en recuperarlo. Sí. Nada. Estou bebendo, joder, non pode beber unha persona que está a traballar. É de gracia o rollo de beber. Coi, porque teño sede porque se me seca a boca. Sí, que está De falar fantástico. tanto. Non vais dicir nada da miña nova Está Matías Paz facendo telexornal e tamén di, che, esperad un momentinho que... Aparte escoito moitísimo no micrófono, en plan. Fresquísimo. Tuve unha idea maravillosa, que é poñer kombucha nunha taza destas de, como os que fan os modernos que van a cerámica, pero de antes, as boas, as que se daban nas festas, que esta, por exemplo, a festa do Carneiro de Dadros do 99. Bueno, estas son as tazas boas, as cuncas boas son estas. E tive a idea de meter a kombucha aquí dentro, que pasa? Que estas cuncas que dille moitísimo sabor a viño. Ah, É moi rara a mezcla do cheiro de viño co sabor da kombucha. Son dous fermentados, pero é rara. están feitas con viño. Hostia. Non é cerámica, é viño. Para que sepa a viño, tenes que fazer con viño. Isto é bajazo todo. Non che diría eu que non, Así que a festa do Carneiro. Do 99, sí, señor. Non sabía que che dedicaran unha festa. Pois sí. É que doi moitísimo cheiro a viño. Bueno, en fin, por un lado ben, por outro mal. Ben porque me recorda, mal porque non é. Ostras. Bueno, É mellor cheirala que non sea ou nin cheirala? cheiralo que non sea. Porque é como telo nos dentes, pero non. Pero algo sempre lambes. Bueno, adelante. Venga, Bueno, ti que tal? Que non che preguntei. home, gracias, moi ben. Eu ben, hasta que cheganches ti ben. Vale. Pois para dicir eso non che pregunto, porque non che pregunto, non? Non, a verdade é que non. Bueno, hoxe hai que dicir que non tardamos tanto en facer o podcast como da outra ocasión, pode ser? Eu non ando pendiente do calendario. Sei que teño dentista, pero mandan eles un mensaje. Entendes? Como a min, eu tamén te mando un mensaxe de oye, hai que gravar o podcast. Así, mandanche un mensaje. Eu a ti, mando un recordatorio por de... eso, eu estou pendiente do WhatsApp, non estou pendiente do calendario. Bueno, pois Os podes... días son días. Da igual que poñe 17 de maio. Bueno, ese xusto igual non da igual. Pon elegir mala fecha. 15 de agosto. Bueno, tampouco. Tamén, Por que vou dar datas espectaculares? 6 de xaneiro. Para ti son todos os días normales. Os días son días. O que fai especial es uno mismo. Sí. Mima. Bueno, pois quero dicir que esta vez eu creo que Estalo tardamos facendo moi ben. menos en... Joder... tardamos menos en facer o podcast, pero tardamos bastante. Por iso vamos a volver a fazer un recopilatorio das movidas que pasaron mentre non estábamos. Moi boa idea, Carla. Gracias.
Entonces, que movidas pasaron mentre... Kiko Movidas. Que movidas? Kiko Movidas Que Kiko é un Movidas? pseudónimo para Kiko Matamoros. Kiko Movidas. Para o Alex do Instagram. Kiko Movidas. Que movidas pasaron mentre todo mal estaba rascando os collóns na casa? Porque esta vez xa non foi por motivos de traballo, foi porque estábamos rascando os collóns. Que movidas pasaron mentre non estábamos facendo o podcast? Eu fixime Wonderful. Mr. Wonderful. Non, solo Wonderful. Sander Wonderful. Mister é despois. Cando empezas a ducharte e así. Vale. Bueno, ti pouco a pouco va salindo. Sí, que ben tes o pelo. Joder. Vale, pois que movidas pasaron mentre este rompecollóns estaba facendo Happy Flower e eu estaba na casa rascando os collóns? Pois pasaron cousas moi importantes polo mundo. Igual non vos enterastes, e por iso vamos a comentalas. Que unha notición. Igual ti sí que non te enteraches de verdad. Hai papa, joder. A cada non houve papa. Houve aí uns días que coincideu que non houve papa. A logo outro, onde foi? Outro para o cielo. Digo eu, porque outro... Ascendeu. O tema papa, eso é un ascenso. Entonces, bueno, foi unha desgracia. Bueno, unha desgracia. Morreu o Papa Paco. O Papa Paco, sí. O Papa Paco falleceu. Sí, o Papa. E, entonces, houve uns días de a ver quen ven para o sitio e veu un Papa novo. Ostras! Queres que che diga de onde é para que facer o chiste do Papa americano? Vamos a pasar. Pero o Papa... E por min pasamos. Cando non hai Papa, hai un vacío de poder. A verdade é que sí. Aí están os curas que non saben que facer co viño de misa. Sabe. A mí botelle Coca-Cola. Esto es un sin Dios. Estamos aquí sin delgobernaos. Están a comer as hostias da misa con guacamole. Claro. Como se fora pan de pita. Sí, tal cual. Como se foran salvaxes. Sí. Porque non teñen unha persona que lles diga no, isto hai no que bendicir e darlle á xente que se ponga a cola. Basicamente é eso, non? Tomar a comunión. Ca auga bendita tan cocendo repolo. Tan desnorte, sin papa. Ti se non te era jefe, ti imagínate que de repente non é jefe. Eu que faría? Aumentarme o sueldo. Pode, sí. Home, que bueno, se non hai jefe, vas a salir aos papeles. Non, pero se non hai. Non hai quen che firme. Pero fírmalo ti mesmo, se non hai. Estamos dicindo que hai un vacío legal. Quero dicir que hai salvajismo puro e duro. Ai, eu quero ser Wonderful, pero é moi complicado. Bueno, entón, eu xa me notaba rara nesta ausencia de papa, ahora xa temos, xa, iso que pasaron moi... Xa houve. A Joder. oposición non era moi complicada, non era unha notaría. Canto tardaron dun papa a outro? 15 días? Unha semana. Unha semana? Porque houve que outro incineralo, bueno, incineralo non, Dios mío, houve que facerlle as súas movidas que fan para enterralo e despois vir outro. Pero vai haber máis follón cando falte Florentino Pérez que cando faltou o papa. Vai ser máis complicado. Faltou un papa, xuntáronse, votaron, saleu outro e a funcionar. Hai outro quixo o cargo. Quixo, preguntáronlle, que é unha norma que teñen que facer, preguntarlle, usted quere o cargo? Sí, venga, para dentro. Pregúntanche. Sí, non é obligatorio, no. Non é como nas comisións de festas, que che meten xa a tomar polo culo. Tiña que ser obligatorio e entrar todo o mundo. Todos os bautizados poden tocar papa. E tirar unha ruleta. A sorteo. Roberto Leal. Porque Roberto Leal. Porque fala moi ben. Pero rapidísimo, que fixo pasapalabra, fala moi rápido, e non se lle entende. Quen atende esa misa? Ai, bueno, vi gustar a miña abuela, que quero un cura que dé a misa rápido. Pois Roberto Leal, de papa. É verdade. Ti de quen quererías de papa? Eu, a min. Non se pode. Sí. Porque non se vai poder. Home, porque non vou poder. Pois había un tipo que, perdón, un cardeal, que dixeronlle, usted non. Sabes por qué? Porque sospeitan que falsificou a súa idade. Si botan fora a todos os que falsifican a súa idade, que quiten first dates, porque... Pero, e quitarlo por coqueto? Sí, porque... Non, por mentiroso. Bueno, pero é unha coquetería. É unha coquetería. Vais este 5 niños aí para parecer máis tal, ou subeuse para entrar? Ai, tanto non investiguei. Porque non era que os de 80 non podían votar. Sí, pero entonces, ao mellor ele dixo, eu teño a xente, e así librome de votar. E só vou ali a pasalo ben, a que me elijan.
Pode ser tamén. Ostras. Pero dixeron, usted, no, que sospeitamos que foi... Sospeitamos, tampouco foi unha cousa. Faime gracia que con máis de 80 non podes votar para papa. Ora para rueda, para votar o que queiras. Bueno, entón. Pasou que Mr. Wonderful, Ai, no carallo. Da gana de botarlle un chopolín, Boto, e arder como cheira o viño. Buah! É que eu quero bebelo rápido porque igual me emborracho con cheiro. É que non é que cheire a viño, cheira a cando se está facendo viño. É que igual, é que iso que dixaste ti, de que esta cunga se estaba facendo con restos estes do viño, eu creo que sí. Bueno, Non che acordou bajapa. bajado. Eu porque estou falando do Papa, eu non é que sea aquí un programa de televisión que trae noticias de hai 15 días, non. Non eres a galega. Non sou a gallega, non. Vale. Non. Eu isto ven ao caso, porque un chicorita mandou-nos unha mensaxe. Ajá. Entonces, por isto estou sacando este tema, non é así al libre albedrío, a lo loco, que se suele dicir. É porque un chicorita, acórdase do noso chicorita Omar Martínez, Home! que no programa anterior mandou-nos unha noticia dunha señora de 103 anos que era virxe, e dixo, esta señora podía ser perfectamente telegaita. Que sí que me acordo do hijo de puta. Bueno, ¿no? pero hai xente que non se acorda, entón hai que recordar. Entón, bueno, pois esta mesma persona, o noso chicorita, mandounos outra mensaxe. Mandounos a mensaxe de que saliu o novo Papa elixido, e debaixo poñía o seguinte comentario: o próximo Papa podría ser telegaita, cumpre os votos de castidade, pobreza e obediencia á nosa patrona Carla. Este chaval é que se la sabe todas, vai. É un espectáculo de persona. Eu se día son un presidente da Xunta, este que sea o meu conselleiro de Cultura. Porque máis cultura que non tan ninguén en Galicia. É increíble. É simpático. É simpático. A mí me gusta, pero... Sí, é simpático. É simpaticísimo. Castidade, pobreza e obediencia. Sí, básicamente. Pois... É como un burro. Bueno, o burro ainda non ten tanta castidade como a tía, verdad? Os burros faden todo o que poden. Xuro deixe, me cago en diola. Pois lle de punta non son as orellas. Ora, a mí gustoume da nosa patrona Carla. Sí, a mi patrona é moi patrona. Patrona, non, pero imagínate ser patrona dunhas festas así da aldea. Sabes, as festas do 15 de agosto por Santa Carla de Dodro. Non era bonito? Sí, un espectáculo. De que podería ser eu patrona? Imagínate, eu creo que sería do boviño da fertilidade. Ostras, pero patrona milagreira, ademais. Pensei que eu podría ser patrona da festa gastronómica do aguacate. Pero non, ti queres milagres. Claro, coño, para ser unha santa como a de vida. E fazer... Dixen santa, non dixen virxe tamén, non me Sí, tomei. sí, non ten que ver. Pero, vamos a ver, dixeches da fertilidade. Claro. Cando ti eres completamente abogosa do contrario. Pero... Ti tenías que ser a santa que lle rezas en plan foi un chispeíto sin querer, por favor, Santa Carla, que non... A caña rezas, a da fertilidade, dixes si ou se non. Non, ti tens que ser contra a fertilidade todo. A diosa de no. A santa de non empreñar. Cando tes así dudas, rezaría a santa de non empreñar. A santa do Ou nome. meteste no baño ás 4 da mañán. Por favor, Santa Carla, que estes cubatas mañá non me dean resaca. Vale, son a santa do no, logo. Claro. Justame, vale, tes razón. Santa de quitar chus cousas malas. É verdad. As resacas, os meñiños, todo lo malo. Sempre acabar de falar do Papa. Ah, non, como queiras, podes seguir, queres seguir falando algo do Papa? Sí, quero falar máis do Papa. Ah, vale. É que queda o chiste do Papa americano que ainda non fixestes? Sí, o do Seat León. É o do Seat León, vale. Vale, pero que vai haber un Papa americano cando podíamos ter un Papa frita. Que me faría moita gracia que salira o Papa ali ao balcón e dixera: abre unha piernita, introduce la gambita, luego no vale llorar. Non era bonito que en vez de un Papa León XIV tuviéramos un Papa frita e cantar as cancións de Montoya. Eso sería unha guapada. A verdade é que xa era bonito. Entonces, cando acaben Supervivientes, que morra o Papa este, e volvemos a pasar todo Dios isto. que era mellor, Dios mío. Non é unha broma. E que poñan a Montoya de Papa. Vale. El Papa frita. Moi ben. E o Papa frita primeiro. Bueno, segundo, que Manuel foi o primeiro.
Que espectáculo que controlan los estantores de Telecinco de Isla de las Tentaciones. Ah, pues que me rompe la cabeza aí. Entenderás que ou tapo as orellas... Que é o que che falta. Que o Papa Novo é americano. Sí, Entón sabes que Juan Pablo II baixaba do avión e picaba o chan. Este vai disparar revólveres ao aire. Porque os americanos gustan, sí. E en vez de Papa Móvil vai comprar o Hammer. Vai en Hammer por aí, que é un, sabes que coche? É un coche grande. Sí, vai en Hammer, consumiendo muchísimo, porque é o que lle gusta a ele. Tirarle do freno de man. Son medio gallegos logo. No, que gustalle moito o consumo. E o gallego gustalle un coche potente e tal, para por dicir, consúmeme un 6. O gallego quere todo. E o Papa americano, sabes que os papas miran moito pola pobreza. O Papa americano vai dicir, esto es el mercado, amigos. Dame algo para os pobres. Esto es el mercado, amigos. Eu son americano, capitalismo. E agora na misa, en vez de viño dulce, bueno, un viño así dulce, y galletas y obleas, en vez de viño e obleas, vais a dar Coca-Cola y as hamburguesas de €1 do McDonald's. Eso va a ser el cuerpo y la sangre de Cristo. Pues moi ben. Porque entrou o Papa americano, cambiou as cousas. A vida ha cambiado, amigo. Sí. Cambiou completamente. É así. Moi ben. E nada, eso... Moi ben. Estas son as informacións que teño do Papa Novo. Moi ben, é o único que me pasa así, eu non teño moita idea do que pasa no Vaticano, Nin en ningún sitio. Nin en ningún sitio. Pero cada vez que escoito Papa Móvil, penso sempre en pizza móvil, apetece moitísimo pizza. Sí. Moitísimo. Papa Móvil. Pizza móvil. Papa Acórdome móvil, pizza a móvil. pizza móvil ou a telepizza ou algo así, sempre me apetece pizza cando o Papa diga, Papa Móvil, digo, hostia, que jala tío comer unha pizza. Ostras. Esa é a miña cabeza. Sí, señor. A cabeza preciosa. Espectacular. Sabes que unha vez a Juan Pablo II intentaron no asesinar? E foi ando ao tipo e dixo, te perdono. Sí. Como se nota que era polaco e non gallego. Que se vale, vou che tardando de hostias daqui a final de ano. A ti se te intentan asesinar, que farías? Hostia, se me intentan asesinar pero non lo consiguen. Pois se consigues estarme dicindo que despois de morte vas a seguir tocando os collóns. Por supuesto, claro que sí. No, si non o consigo, non falamos. Basta parecernos que estemos facendo marcha atrás. Iso non funciona! Cando faga a comunión na parroquia na que sea Santa Carla, en vez de caramelos van tirar condóns así. Pois sí. No, que faría? Primeiro de todo unha patada nos collos, depois xa viría. Ben, primeiro, home, non. E se é unha chica? Dou unha patada nos collos e digo, que te fixen con te gilipollas? E se é unha chica unha patada na cola que tamén doi o mismo, Doi mesmo? O mismo non sei, pero que doi. Recibiches un puntapié en la perrecha? Home, non, pero si dar no parte da esquina da mesa algunha vez. É como a patada, Ti en vez de dar co miñique contra a mueble da calcona. Bueno. Ai, non. Bueno. Xa ten as esquinas romas da mesa. No, xa lle puxen isto... Xa lle puxemos un rollo de goma como para que os rapaces non ten na cabeza. Non sabes, uns nenos pequenos para que non ten na cabeza que as esquinas, pois eu teño para andarme. Non é risa, Bueno, vou che dicir unha cousa. Mentras. Quereme pedir disculpas ao Papa. Non, queres ti, eu non dixo Quero nada pedir malo. disculpas ao Papa pois se non lle gustan os chistes. Como non me van gustar os chistes ao Papa, Dios mío. O sea, están perdonando a xente que o queren matar, non perdonan aos que fan chistes. No, eso foi o balaco. Coño, pero eso que valida para todos. No. Pois van herdando uns aos Sí, outros. chegan a intentar asesinar ao Ratzinger con ojo polos collones, me cago na madre que te pare. Cada papa ten a súa idiosincrasia, a ver por onde sale este. Perdeches ten idiosincrasia. Claro. Sí. Cada papa ten o seu xeito. Ah! A ver, sabe Dios, a ver este por onde Ah, sale. por onde sale. Mentre o mundo estaba pendente de quen iba a ser o novo papa, que pasaba en Galicia? Pois que se fixo viral esta foto dunha gaviota cun coitelo no peteiro. O sea, mentre o mundo estaba pendente de quen iba a ser o representante de Deus na Terra, en Galicia fixose viral a foto dunha gaivota cun coitelo no peteiro. Como te quedas? Como se di? Atemorizado. Por que?
Home, porque xa me daba medo que me cajaran en riba, imagínate ahora que me apuñalen. Quero dicir, a gaviota é peligrosísima. Indo por riba armadas. Ora, en vez de coller o pincho, vanchame nadar, en plan, dame o pincho e cuchillo. Ostra, ahora que dis, claro. Claro. A veces facías así moi grande e ao mellor aprenderon a repartir. Igual é unha gaivota comunista. E di, esta é para mí e para mis compañeras. E aí corta un pinchillo de tortilla e para repartir con todas. Pois sí, espectacular, Isto foi o que se fixo viral en Galicia en estes tempos nos que, bueno, foron pasando cousas. Onde foi isto? Non sabes, non? Isto, creo que en Vigo. Ostras. Creo que foi en Vigo porque a imaxe é do Faro de Como Vigo. está a colla, Como se... Hasta as gaviotas teñen que ir armadas, que non se fían uns dos outros. É preciosa. A mí gustou. Antes cagaban o coche, ahora pinchan as rodas. Hai algún que prefiere cambiarlle as rodas pinchadas ao coche que non que se lle joda a pintura. Ostras, que as cacas tens que limpialas, que senón jodenche a pintura. Oxidan. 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 Eso foi o que me teño dito a min, que oxidan. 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 Mola. Mola me oxidan como palabra. Oxidan? Oxidan. Oxidado. Non dixes oxidan, dixes oxidan. Oxidan, que lo que... Parece un medicamento, oxidan. Estou tomando oxidan por bronquios. A ver, que tal me vai este ano. Bueno, pois gaviotas asesinas en Vigo, Ajá. todo ben. Gaivotas a terra, mariñeiros a merda. Gaivotas pon cuchillo. Mariñeiros va por un. Mentras as gaivotas están... Que? E dixes, blá. Mentras as gaivotas están atemorizando e ameazando a todos os vigueses, hai unha noticia espectacular en Galicia, increíble, que nos alegramos todos moito por iso, que é que os veteráns de Rodeiro ascenderon a División de Honra. ¡Ole! Ole, sea lo que sea. Moi bien. Sexa o que sexa. Moi meritorio, Quero dicir, aquí hai moitas palabras que eu non entendo. Rodeiro. Rodeiro, entendemos que é un sitio. Ben. Si, Rodeiro. Ben. Veteranos. Vale. Bien. Bien. Ascenderon. Conocemos? Moi bien, ascender sempre. División de Honra. Que significa División de Honra? Pois non me acordo moi ben, pero creo que hai segunda, primeira e división de honra. Para que te fagas unha idea, acordas tú do Superdepor, os xogadores profesionales do Superdepor. Claro que sí, bebé. Bueno, pois moitos deses, cando se jubilaron, porque tamén se jubilan os futbolistas, xogaban en división de honor, de veteranos. Espectacular. O sea, que te imagínate o nivel que está o Rodeiro. Espectacular. Que te parece? Pois espectacular, porque sabes por qué? Que diredes vos, a que mérito ten? Ten todo o mérito do mundo. Por qué? Porque esta é a mensaxe que nos chegou dos veteranos de Rodeiro. Mandaron esta mensaxe que di, boas, gracias. O vosso grito de 4 pernas ten un jato, recordámoslo que fixámoslo que unha vez, 1, 2, 3, 4, cantas pernas ten o jato? Que? Pois, os veteranos de Rodeiro ascendemos a División de Honra gracias a facer ese grito de guerra antes dos partidos. Ostras! Gracias, somos fieles seguidores, unha aperta. Non te lembras que fai uns meses falamos deste grito de guerra e eles mandaronnos un vídeo que o facían antes de empezar os partidos. E agora ascenderon. E agora ascenderon. Bueno, podes dicir que eu tamén ascendín, entón. Por que? Demos o grito de guerra, somos parte. É como, bueno, entrenadores, prácticamente. Claro. Quero dicir, se lle damos a motivación, que vai un entrenador máis que dar a motivación. Claro. Quero dicir, se houve xente que cando ganaba Rafa Nadal Roland Garros dicía toma, ganamos Roland Garros, eu tamén ascendín co Rodeiro. A mí non me... Que, hombre? Pode ser... Reflexiona. Pode ser que se ao mellor, antes de empezar a cantar Melody que non sei outro día, Claro, pues... dixera, 1, 2, 3, 4, 4 perros ten un jato, que quedara máis para arriba. Non digo que ganara, pero que quedara, eu que sei, por diante de Israel, ao mellor. Podría ser. Ou sería demasiado... Igual Pode sí, ser, Pode Pode ser. ser. Faltou o grito, non sabemos que grito de guerra dixo ela. Claro. Nin que merendou. Seguro que fixo, soy unha rumbera. En vez de coller, non sabes que Melody colle así o pelo, ou fai o helicóptero. Sabes como fai? Sí. Pois se fixera, 1, 2, 3, 4, cantas perras ten un jato? Ostras, os outros xa non salían. Ai, que xa non salían a Non se combatir. atrevían a competir contra ela. E onde vai estar como unhas marajas? Así que xa sabedes, todos os que queirades ganar algo nesta vida, unhas oposicións, eu que sei, que che empecen a pagar en protección civil, Por exemplo, que eso é un ascenso tamén, Sí, por exemplo. ou calquer cousa deses. as portas do quirófano. 1, 2, 3.
eso está o tipo deitado na camilla de confianza. Tienes que faga o médico. Claro, os médicos todos, que as enfermeras ali, 1, 2, 3, 4, 4 pernas, ten o gato, e está dentro e di, bueno, gallo, durmo tranquilo. Non me poñas anestesia, que vou tranquilísimo. Bueno, pois iso que ahora empeces a facelo porque é un grito que dá sorte. Sí. Espectacular. Vou contar a miña historia de Rodeiro. Rodeiro é un equipo de fútbol. Bien. Hasta eso creo que tiñamos claro. Teña un campo de erva. E os campos de erva de primeira división, non sei agora, pero antes, tiñan... Bueno, si, agora tamén. Salen os aspersores. Agora xa non me acordo se era o campo de Rodeiro, pero creo que sí. Salen os aspersores, ti imagínate, ti só ves césped, entón sale un aspersor, rega, e depois apágano e baixa e non ves. Dios, estás descubrindo... Eso é o que pasa en primeira división. Sí. Ben, e os de Rodeiro dixeron, somos non menos que en primeira división. E meteron o mesmo sistema. Que pasa que ao mellor non recollía tamén. E ibas andando e tropezabas cos aspersores do campo. E era como isto que non cabe aquí non nos imos sacar un ollo que vas querer contra o aspersor. Era mellor que fora un aspersor como topa Marta. Non, a topa morta é blandiña. Eu prefiero topa morta a aspersor. Ai, rata topa. Rata toupa. Digo eu, que me gusta moito ese nome, como se chama en galego, as topas. Creo que non é o mesmo. Non é o mesmo? Non, a rata toupa é outro animal. Eu, de verdade, eu mato-me completamente. Unha palabra que dixe que vale, gallego normativo, me las resulta que é outra cousa, outra movida. Que é? Un chiquito. Vou tomar unha rata topa, e tamén é bonito, pode chamar ya chiquita. Vou tomar unha rata topa, vou tomar un fresquito. Un fresquito. A rata topa creo que é un animal que vive desnudo e que é inmortal, non sei que mierda. Hostia, vive desnudo, como a ti cando estás na casa. Que mentira. Eu sempre teño moitísima roupa en riba, sempre teño frío. O cal me complica moito o sexo. Pola roupa, Claro, non, por outra polo resto, chaval, a salir pola casa, días. A jugar, non sei nin que especie, sácate de diante. Bueno, eso, pues Rodeiro, parabéns polo vosso ascenso. E po ano... Mais. Non hai máis. Non hai máis? Que ese é o heavy, que xa subiron non hai máis categoría para ascender. Pero que sei, pois que se presenten, que sei, ao concurso de baile do luar, a outra movida, para seguir ganando outras cousas. Que eles que sigan no fútbol, que é o que xe dá, E aí, e a campeonato. Moi ben. Imos con outro tema, vale? Resulta que onte, concretamente, foi o Día das Letras Galegas. Foi o Día das Letras Galegas, dedicado ás cantareiras. Nós fixemos algunha homenaxe polo Día das Letras Galegas a algo? Non. Pero, vamos a facer agora, porque o Día das Letras Galegas é todos os días, mona. Entendes? Non fai falta estar aí ese día. Non son o Papa, Quero dicir, nós o Día das Letras Galegas non fixamos nada, pero facémoslo agora. É que era sábado, é festivo, sabes o que prestou ir por aí. É que igual. Entón, facémoslo hoxe. Entón, o que vamos facer é, como foi dedicado ás cantareiras, vamos coller así algunhas letras de algunhas cancións tradicionais populares e vamos a, en vez de cantalas, vamos a lelas, a ver como sonan solo lidas. É que o que me gusta moito que di: pensando que te casabas, fixéchela permanente. Pensando que te casabas, fixéchela 20 veces. É que daches como estabas, é que daches como estabas. Ai, la. Moi ben. A gran gañadora desta cantiga é a perruqueira, claro. A triunfadora do... Pero gustame moito, Non era tan permanente, si como estaba e xa ten que fazer 20 veces. E máis gustame de pensando que, sabes, pensando que ao final quedou en saco furado. Ostra, moi galega esa expresión inventada. Mi nai sempre cantaba, é das máis típicas, pero a mí sempre me gustou moito. Miña nai por me casar prometeume un año novo. Agora que me casei, dixo que yo comera o lobo. Me parece moi espectacular. Porque ti cásate que eu o que tú quieras para aquí, para estar aquí. Veo o lobo. Ai! Que llevamos a fazer? Vale, outra que me gusta moito é que unha que di: Donde ves María, donde ves María? Veño da verdura. Que rico el repolo ten o señor cura. Ten o señor cudra debaixo da saia. Donde ves María? Veño da ferraia. O deu o repolo ao cura.
Eu... Sabes que as cantigas normalmente Jodeulle o repolo locura. son bastante picantonas. Non dixas máis, Entonces- jodeulle o repolo locura. Que xa bastante pecado me parece Sí. meterte na horta do cura e collerlle o repolo. Ahora tamén quedo moi contento polo término saia a sotana do cura. Tía outra de casar, miña nai que dicía eu queríame casar e miña nai non teño roupa. Casa, miña filla casa cunha perna tapa a outra. A mesa mítica. Esa é unha mítica que é. Esa é unha mítica. É moi representativa de cando vas á praia sin bañador, por exemplo. Sí. Completamente. Non! É moi... Vale para sentirse identificado. A mí gusta máis porque é moi gallega de eu quero me casar mamá pero non teño roupa e a nai contesta non me rompa a cabeza. Esta gustei moito que di, xa me dixo teu pai que che saque a bailar. E no medio do baile, que che deixe quedar. Teu pai é un pouco hijo de puta, mellor. Eu creo que é un movimento de distracción. Por qué? Ti sácala a bailar, deixala no baile e mentre eu bebo yo cubata. Como hai que bailar de mal? Isto poderia me pasar a mí, Que bailo tan mal que me deixen quedar de No mal. medio e medio da pista. Aí te quedas. En plan, mira, pensaba que sí porque lo tienes todo, pero xusto de bailar dáseche fatal, entonces poderia me pasar a mí, sí, é certo. É unha que me fai moita gracia pola temática. Que é de uns... A canción vai de que uns van, pescan un rodaballo, levan a lonxa e venden a señora. Vale. E a cantiga vai deso. Sí. Me parece unha maravilla. E ao final di, aquí se acaba a historia deste peixe rodaballo, que por non haber o aceite, houve que comelo asado. É verdade moi ben porque como o gallego é resolutivo. Se non hai unha cousa, te pon nervioso, non vas ao súper. Non, vai, falo do asado e a tomar polo. Precioso, É unha maravilla. Can lle dera a Balbani cantar estas cancións tan históricas. Non é capaz, home. Todo o que non sea fritir non é capaz. Vale, vouche contar a última. Teño aquí anotado que di, pensas que te vou seguindo, estás moi equivocado. Tamén vou detrás das vacas e non che me gustan nada. Pero que despois dille, non me compares cas vacas, a ver se ten máis respecto, que máis quixeras que verte colgadiño dos meus tetos. Este doble sentido non o traballaron, polo que sea. Entón dixeron, man, poñémonos metafóricos, ya, pa aquí. Eu creo que dixeron, tetos é metáfora. Non quero dicir. Non é teta, joder. Non é teta, Non é teta. como vamos poñer teta tarroja, Mari Carmen. Non vamos a Pon dicir tetos. non vamos a dicir pechamen, vamos a dicir teto. Que sabes, unha das cousas que reivindicaba a xente do Día das Letras Galegas é que as cantareiras non só recollían, quer dizer, elas non repetían sempre mesmo, senón que creaban cantigas novas e cambiaban algunhas. Entonces vou recordar a cantiga de que sempre canta a miña nai. Mami, que será lo que tiene el negro? Tenche unha tranca como a un camello. Ese é o meu homenaxe ás cantareiras. Bueno, é a cantareira 2.0, digamos. Eu cantei unha canción de cantareiras. En donde? De verdad. En donde? En actuacións En unha actuación de folclóricas. que sabes bailar ti? Sí, pero mira que canción máis Non, bonita non era. cambies de tema. Millo verde, millo verde, millo verde, folla estreita. Na sombra do millo verde namorei nunha colleita. Non ten nada de, pero me la sé. Sempre canto esa cantiga. Moi ben. Sempre. Sempre. Queres contar alguna anécdota personal, aparte de que bailabas? Vou simular o que me pasou a min. Atopeime con un amigo e dixome outro día fun ali a Cacheiras e fun ali ao Betos e O Betos é un bar? Non había nadie no bar e pedínlle ali un café con leite, puxamos un café con leite, tomei e marchei. Ah! Eu quedei máis en plan e a min que me estás contando, era decir, e contoumo así e eu quedei en plan non le pongo un pero, macho. A Netflix pendiente dos dereitos, tronco. Esa xente que che conta ese tipo de cousas, que espera de ti? Cal é a reacción? Estás seguro de que non é unha cámara oculta, rollo, xente maravillosa, que despois se lle dis, mira, está instalado puta mierda, non vai jodendo ya a xente o tempo contando estas mierdas, non sale No. alguén con un ramo, che dá un ramo e che di, asusta unha persona maravillosa. No, que non están grabando. Xa me cercionei. No, é máis que fai
con certa cotidianidade. Moi ben, moi ben. Bueno, pois a mí pasoume unha historia máis graciosa. Pasoume ahora, antes de empezar a gravar o programa. Que me pasou agora? Que veño dun enterro. Ostra. Os labios así pintados. Non lle querías moito. Veño dun enterro porque fun á horta e atopeime co cadáver dun paxariño moi pequeno. Ajá. Vale, isto non é gracioso, era un paxaro moi pequeno, non tiña nin plumas nin nada. Entonces, mirei con sospeitas cara a gatiña, cara a miña gata, porque andaba moi cerca e sube moitísimo aos árboles. É a súa afición, subir aos árboles. Entonces, ela mirou para mí como dicindo, sí, funga. Efectivamente. Entonces, eu collín o paxaro, máis que nada, porque estaba no medio para non pisalo, collino cun lejón e fun enterrar. Funlle dar o santo sacramento, enterreino, botelle así unha pouquiña de terra. Bueno, que sei, mereces un enterro digno o paxariño ese, non, tamén. E acompañoume a gata comigo, toda culpable, en plan, si, é verdad, é verdad que non estuvo ben, acompañoume e tal, e cando xa lle fixo un burato, tapeino, e puxenlle as súas floriñas en riba, que fixo a gata? Puxos en riba do cadaleito do paxaro, puxos a mexarlle en riba. E pasoulle a culpabilidade toda. Foi a súa forma de mostrarlle os seus respetos. Aí te va un pis. Que non se poña de moda. Igual por iso nos tanatorios hai un cristal. Pois esa é a miña historia traumática de hoxe. E agora vamos a mirar as historias traumáticas da xente porque vamos a abrir o consultorio outra vez. Ole! Primeira consulta. Lolusquiña mándanos a seguinte mensaxe que é: quero que me diga a bruxa se este ano vou namorar, son Virgo, risa. A bruxa quen é? Ti. Espero que sea Flor Amparo, que non se refiara a min. Creo que vai por ti. Non será moito molestar a Flor Amparo, non será moito... Pa min, non. Pa ti non. É un WhatsApp. Hai un WhatsApp. Mando un WhatsApp e listo. Pois mira, vaina chamando ti, mentras vou mirar a ver se está aquí. Vale. Vale. Moi bien. Darás feito? Si, home, non hai problema. Sin min, o programa? Si. Vale, veña, chao, Chao. Vai vir ahora Flor Amparo botarlle as cartas a unha persona que é virgen. No, que é Virgo. Pois eu tamén. Non enredes nesto. Coño, como que non? É un... Ostras, non, vai vir Flor Amparo sin se vestir como é debido. Ti, cando estaban facendo el Señor de los Anillos e maquillando aos ogros, dicías, non enredar en isto. Os ogros de que? Había ogros. O Señor dos Anéis. Eran os ogros. No! Que se quedan dormidos na mesa e comen todos os ogros. Hostia! Os ogros! Vale. Hostia, unha horta de ogros, eso sí que mete pavor. É dicindo, mira como está a horta, Dios, que vergonza. Dios, me coloco o chala e tal. Era ao revés, pero bueno. Era ao revés, non me jodas. O Señor dos Anéis, cos ogros. E en vez de elfos, que son? O jefe de zona da fábrica. Me así ao revés, o chalo ao revés, eu parecía que era de outra forma, pero... Aí está. Por cierto, sabes que os do Señor dos Anéis son orcos, non? Mira! Ogros. É o que a mí me dá a gana. Que te confundiste moito. Bueno, va. Cabache? Sí. Ahora que me acordo como fala. Hola, que tal? Había mucho tiempo que non me chamaban por aquí, non? Gracias al cielo. Non digo eu, a mellor non é presupuesto. Un presupuesto de 0 euros, que é o que me dades cando veño, pero bueno. Unha broma moi ingeniosa, Flor Amparo. Nada, por iso estamos. A ver, Flor Amparo. A ver, que coño que é? Queremos saber que tal lle vai ir ao Papa Vello. Ao Papa Vello? Ao Papa Novo, perdón. Ai, ao Papa Novo? Que tal lle vai ir ao Papa Novo? A ver, vou ao tirar... Papa estadounidense. Queres que lle vou tirar cartas? Hostia. Eran estas as cartas de real, non? Vale, vale. O Papa USA. Papa Prevest. Chámase Prevest. Non? Como que lle botas ao churrasco, Preves. O Papa Preves. Alioli, ketchup, chimichurri. Preves. Bueno, a ver, quero saber como lle vai ir ao Papa. Quero saber como lle vai ir ao Papa Preves. Bueno, pues sabe, eso xa botei outro día, no, pero bueno, non pasa nada. Que foi xa cagando aí. A ver, vamos a ver que tal lle vai aí. Papa Preves. Vamos a ver.
¡Ostras! El 1 de copas. El 1 de copas, esto significa que va a ser el número 1 tomando las copas allí en el Vaticano. O sea, repartiendo lo que... Dicir que o Papa vai ser o número 1 non me parece moi arriesgado. Oye, é o número 1 repartindo a sangre de Cristo. É el number 1. É o que din as cartas. Joder, a carta se arriesga, A carta di que vai salir elegido o Papa. El O Papa... Papa vai ser elegido Papa. Moi ben. Número 1. Estuve ali fai 15 días no amparo, esto era hecho un tirazo, ahora, bueno... Pois iso é o que diga as cartas. Depois, As cartas a mellor hai un piano que a tapa aberta e non mete os dedos, polo que sea. depois, saleume tamén o 4 de monedas. Ajá. O 4 de monedas di que hai 4 duros. Que o Vaticano está, Ostras. que hai que ir ali a surruchar cartos, que eles están... Non te Porque- mandaría o Papa para decir eso. Entonces que si queremos copas de la sangre de Cristo, que hai que botar... Money. Moi ben. Money for money, que diría dar estrés. Que como é estadounidense tamén, moi ben, Flor Amparo. Moi ben. Siguiente carta que me saleu foi 7 de espadas. Que ten a 7 por detrás que non... Que non que? Que non... Que non que? Que non lle gusta como jefe. Hostia, si leva un día, coño, Pois ten a a xente xente. mala, Creo que son os... Estes son... Vouche dicir agora que son os 7 que non lle gusta como jefe. Porque voulle pedir axuda a outra carta. Ostra! Son os 7 que máis cobran, porque saleu os 7 de monedas. Entonces, os 7 que máis cobran son os que non lle gusta ao Papa. Espera, que vou pedir axuda a outra carta. Ja! E saleu o rei. Isto significa que son os que van mal vestidos. Os que van mal sí. vestidos non están contentos co Papa. Eu pensei que o rei de Copas era Juan Carlos. Pois os que van mal vestidos ali no Vaticano, os que van mal vestidos con vestido, sabes? Sí, sí, sí. Pois os que levan vestidos e van mal vestidos queren un aumento de sueldo, por eso non están contentos co Papa. Ostras. Que cousas. Pero hai 4 duros, así que lle queda darse na bebida. Ostras. E a ler as cartas á inversa. Claro, claro. Podes lelo para diante ou para atrás. Ah. Son as dúas opcións que hai. Como os árabes. Sí. Derecha a izquierda. Bueno, era eso O todo, revés. así é como lle vai ir ao Papa. Moi ben. Por Lolusquiña pregunta se este ano vai namorar. Di que é Virgo, por si che afecta. A ver, claro, que afecta, como non vai afectar que sea Virgo. En que afecta? Afecta muchísimo, ahora teño que baixar as cartas, teño que baixar os astros e dicir, a ver, este é Virgo... Corta aí. Eu non son a Pero ti interpreta. eres Virgo, podes cortar as Ah, cartas. Vale, aí está. Bueno, cartas cortadas, ahora poño... Non tomes a broma que esta rapaza xogas moito. Si vai namorar, pero claro, namorar, que significa namorar? Bueno, vou sacar cartas. Sí, la verdad. Primeira carta, 5 de monedas. Ostras. E salen 5 caras na moneda, Ajá, como buena moneda. ajá. Isto significa que vai a ter 5 opciones Oh, de namorar. caramba, non está mal, En Ferdei poñen chun. Eh? En Ferdei poñen chun. Aquí No, ten vai cinco. ter 5 opciones, pero vamos a ver como lle vai ir, claro. Vai ter 5 opciones, pero salir un 4 de espadas, o sea, 4 vai lle dar unha puñalada trapera. Ostras. Entonces ahora se leu o un de espadas, que é o que queda, tamén unha porquería. O sea, non vas namorar. Foi o que dixeron as cartas. Ostras. Vai te salir todo como ao carallo. Sintindo moito... Que? Sendo que é unha seguidora nosa, e que non lo pidas de favor, sería que lle mandaras un mensaje bonito. Ah, positivo. Positivo. Usted quere que lle diga algo bo? Eu depois dou 20 Eu dixo que digas cartas. Eu dou 20 euros depois. Das permitido? Eu dou 20 euros depois e ti dai algo bonito. Ah, bueno. A ver, vamos a tirar as cartas agora. Ben, esta foi de prueba. Esta foi así que os astros estaban sincronizados en Acuario. Ah, non pa Virgo. Non estaban para ver, é que, bueno, xa vai unha maior. Va! Hostia, 5 de copas. Vai a tomar 5 copas con 5 fenómenos. Moi ben. Xa empeza ben. Polo menos non se deshidrata. Bien. Siguiente. ¡Ostra! El rei de palos. Vai haber un destes 5 que vai ter un palo como o mundo. E cando digo palo, refiarme
a tranca. Ah, moi ben. Vai haber un que é el rei de las pollas, el rei de las pirolas, el tranquero máximo. Ah, 1, 2, 5. 1, 2, 5. É un 20%, non está mal. Bueno, xa temos isto ganado. E ahora outra. Definitiva. É un de ouros. Que este, o da tranca grande, é o que vai levar o ouro e é o que te vai levar a ti. O sea, que vai namorar dun pollas. Hai que probar 5 e o que teña máis grande, ese. Ese é o bo. É o que dixeron as cartas, Que ese é o bo. Que ese é o bo. Moi ben, Pois nada, Lolusquiñas, xa sabes. Dixe Florampalo que busques un hombre de tranca grande. Hai que probar 5 antes. Non, antes non, hai que probar 5 e deses 5... De ahora en diante, os 5 siguientes. Claro, e deses 5, o que máis. É o que dixeron as cartas. Igual ten que andar por aí cun metro. Porque se vai a cousa xusta... Eso sabes en la Lusquiña. Eso sabes. Eso sabes. Faltatela dentro, pásamelo, pode ser a simple vista. A ver, hai veces que cunha bachata, se é unha bachata fuerte, Ah, vale. convalida. Non ten que ser todo sexo e penetración. Bueno. Pode marchar xa. No! Ah, Vamos, lle fazer máis preguntas. Está preocupado a xente do Real Madrid? Real Madrid. Vai moi mal ao Real Madrid. Vai mal a ver. Ao Real Madrid. E queren saber como lle vai ir po ano ao Real Madrid. Pá, no este ano xa nada. Este ano xa vai botado aos porcos. Pero xa acabou o fútbol lá. É como se acabara. Vale. Po ano o Real Madrid. O Real Madrid, sí. Queren saber a predicción para o Real Madrid. Espera que estou chamando ao lendoiro, que é o que me dá información sobre estes temas. Vale, xa está. Ostras! El 1 de oros. É que non barallei ben antes, non? Xa me extrañaba a mí. Ahora sí. 5 de bastos. Vai levar 5 paus como ao mundo. Ostra! 5 paus como ao mundo. Pa o ano que ven como ao Real Madrid. Ou que lle van dar 5 patadas a alguén. Pode ser que lle den a patada a alguén. Non son moi estritas as... Ah, pode ser que a mellor... Que 5 porque lle van dar unha patada, 5 patadas aos xogadores. Que vai haber 5 despidos, ao mellor. 5 despidos, vai haber 5 patadas. 5? 5. Un xeo entrenador. Xa Vai quedan haber 4. 5 despidos, din máis cartas. Dígoche quen é o que van dar os despidos. ¡Ao capitán! Saleu o rei de copas, vai lle dar unha patada ao capitán, ao presidente No, e ao jefe. Ao capitán, claro. Pon aí, el capitán, el jefe, el rei. Lucas Vázquez é capitán. Que é Lucas Vázquez? Un que xoga, un gallego. Pois patada. Van votar a Lucas Vázquez. Dixo, Cuidado dino que- as cartas. Cuidado que non acertas e me vais unha caralla. Espera que vai outra, E vai vir alguén por 7 millóns de euros. Por 7.000. Non vai vir ninguén. Non sei. Cara, ti sabrás as cartas. Sí, porque 7 millóns de euros pareceume pouco. Pa un Pareceuche futbolista. pouco? Pa un futbolista. Pero, no, 7 millóns pareceuche pode ser de pouco? sueldo, pode ser, claro, non sei. 7 millóns lle van dar a un que vai vir a salvar o Madrid. 7. Vai vir un a salvar a Madrid? Por 7 millóns. Por 7 millóns. Espera, 7 millones. E última. Una señorita a caballo con una copa. Isto significa que o Salvador, que ven por 7 millóns de sueldo ao Real Madrid, vai vir nun coche con moitos cabalos. Ah, mira que podía decir... E moitas copas. Pero mira que viña el con un trofeo na mão e podía decir, e vai ganar un trofeo Real Madrid, que daba unha predicción perfecta, pero non, polo que sea, meteche hasta cabalos. Dixeron as cartas que o Salvador do Real Madrid vai vir nun coche con moitos cabalos a traer a copa. Ajá, moi ben. Eso é o que din as cartas. Ostra, moi Eso é o ben. que din as miñas cartas de Floramparo. Vai haber 5 despidos, 5 despidos. Un deles é un dos jefes, un capitán, un capitán. Vai vir alguén por moitos millóns de euros, posiblemente 7. Cun coche con moitos cabalos e vai traer a copa. Buah. Isto hai que... Esto... Follow... No, guarda e comparte, porque é verdad. Claro. Mandádelle ao Florentino. Mandadlle ao Florentino. O Florentino o mellor é o que... No, No.
Bueno, non sei, claro. Quer dicir, que me Pero meto... se quere que veña Que me Florentino, meto boto as eu? cartas. Que me meto eu aí? Eu boto as cartas a Florentino sin ningún problema. Poden marchar xa. Bueno, a verdade é que cando está usted, eu non teño que falar, entón por aí vou ben. Sí, veña, marche, porque vou acabar facendo preguntas que non veñen ao caso. Por exemplo, Que vai ser de Carla? de Carla. Que vai ser de Carla? Que agora non ten traballo. Non ten traballo. Ben, agora o verán. Ah, pero... Que ela é moito de coller carrachos e pulgas no verán. Porque anda polos festivales e toda a erva seca nos festivales. Eczemas. Eczemas tamén. Vamos a ver que tal lle vai ir a Carla no verán. No verán. Ostras. Saleu o 2 de bastos. Bueno, no, esa predicción non fai falta nin que a faga. O que lle faltaba. Ostras, pero 2. Ela dá feito. Ela dá feito, non te preocupes. Aparte, un está para arriba e outro para baixo. Uno lle vai ir ben. Ah, sí? O que vai para arriba vai ir ben. Sí. Ostras, que ben. En el trabajo, 2 espadas. Porque ya van clavar por todos lados. A mí dame que acertan as cartas porque un ven aí a Hacienda e outro trimestre. Entonces, posiblemente se refiere a esto, esta carta. E ahora vamos a ver en el trabajo, en el amor, en el dinero. Ajá. En el dinero, 4 copas. Que son as que se vai tomar e que lle van deixar así, a 2 velas. Ah, moi ben. Sin un pesiño, las 4 copas que se va a tomar. Cada día, claro. Ese é o meu pronóstico para o verán de Carlos Núñez. Moi ben. Nada, hombre, un placer. E bótame aí... Onde vai ir a Panorama City? Panorama City. Panorama City, porque Vamos a Panorama, a ver. claro, vai como un tiro, pero Panorama City... Panorama City- Estou preocupado con ese tema, eu. A ver se... Vou fazer unha cousa distinta. Vou estirar ao aire a primeira que colla. Ostras! O 1 de espadas. Vai ser o número 1. Ah, sí? Pero que é unha carta, o sea que non. O sea que non. O sea, que todo o mundo pensaba que iba a ser a número 1. Pero non, vai vir outra que se queres dixo cal vai ser. Non arriesgas tanto, a mellor. Ostras! 5 de bastos. Tania Beiras e los Cumbia Pop. Van a arrasar por río do Panorama City. Sí? Sí, porque van así, o bastos vai de colores, como vai Tania Beiras e los Cumbia Pop, que cada un vai dun color. Ajá, moi Vai ben. poder distinguirse entre sí. Ah, moi ben. En vez de chamarse polo nombre, digo, de rojo, ven para acá. Ah, Entón, Tania Beiras e los Cumbia Pop vai a arrasar por diante do Panorama City. Esa é a miña predicción por este verán. Bueno, quedo loco. Moitas gracias, Flor Amparo. Nada, un placer, Besos e abrazos. Estaba aquí! Ostras, eras ti todo o tempo. No, vin agora. Ostras! Veo Flor Amparo e dixo que ibas comerte unha mierda. Dixo eso? A grandes rasgos. Que puta. Bueno, no, ao final o consultorio saleu-nos un pouco largo, non? Sí, Bueno, queres que deixemos aquí o programa? eu creo que xa estaría. Eu creo que moi sí, ben. non? Quero dicir, porque estou me emborrachando co cheiro da cun deste de billo, entón creo que tampouco é bonito. Podes despedirte do programa que teño a garganta rascosa, polo que sea. Chao. Vémonos po próximo programa. Chausilles. Por mí xa estaría, por mí xa estaría.